día 8 de marzo fixo que o noso ánimo subira. Pero o 8 de marzo non foi unha mazá de Newton que caeu. O 8 de marzo ven de moitos anos, de moita xente deixando a pel, de moitas feministas traballando para que iso ocorrera. É unha cousa, ten que haber moito máis, porque o que algunhas persoas tal vez non entenderon ou non quixeron ver é que o 8 de marzo foi unha reivindicación, foi unha folga, foi unha movilización feminista que pide, hai xente que pensa que as feministas pedimos a igualdade, pero o 8 de marzo moitas das mulleres, desde logo as feministas, o que estaban pedindo é que acabe o patriarcado, porque se hai desigualdade é porque hai un sistema, como sabedes, un sistema organizado para a exclusión. Entón, pois, para falar disto, temos a catro mulleres, catro feministas que participaron, que son pois, parte da historia viva do feminismo. Eu estaba preguntando antes de comezar a Lupe, porque eu sei que Nanina, que María Xosé Queizán, que Luisa e eu mesma estábamos cando a fundación da HM. É unha cousa de idade, o sea, de feminismo, pero tamén de idade. Lupe a máis nova e entón, pois, seguramente por iso, pois non estaba. Eu souben hai cousa de 2 anos por Marián, a persoa que leva o álbum de mulleres, que algo que eu esquecera, que o ano antes de fundarse HM en 1975, fundáramos no barrio do Calvario de Vigo a Asociación de Mulleres do Calvario. E entón, pois, de algún modo, esos documentos acaban ali no álbum de mulleres e entón ela viu a miña asinatura ali, non? Bueno, foi unha cousa emocionante. Nese mesmo momento estábase tamén organizando, lembro, a Asociación de Mulleres do Cristo da Victoria. Sesa, que quero dicir, había moita efervescencia no movimento veciñal. Por certo, o ano pasado, había un despacho que foi o que levou toda a historia dos estatutos da HM, que era o despacho de Lola Galobar e Paula. E o ano pasado, Paula, desmontando o despacho, encontrou, non era acta de fundación, era de cando pediron uns cambios nos estatutos e entonces cando se enviara ao goberno civil. Entón, eso vaino traer un día, vaino depositar tamén ali no álbum de mulleres do Consello de Cultura Galega. Entón, vou facer pois unha presentación das 4. Entón, Nanina Santos, di que naceu en Padrenda, Ourense, eu a verdade non a tiña por Ourensá, foi... Respeto. Son radiana. Sí, non. Xa vin no currículum, para mí foi unha sorpresa. No, todo o mundo me puxeche desencanto. Despois, tomando os petiscos, xa non lo conta. Pero o importante, ela subliña no pequeno currículum que enviou que foi militante antifranquista e participou no movimento feminista pois desde os inicios na HM e despois, bueno, algo importante que é Andaina, non? Truxen aquí podía traer máis das revistas, pero bueno, que esta acaba de chegarme porque ademais pedironme que fixera unha cosa para esta, entón este é o número 68, pero da segunda xeira, non? O sea, que xa é moito tempo, porque volveron a poñer o número 1. María Xosé Queizán é feminista e tamén é ensaísta, é unha das mulleres que fixo unha produción teórica no feminismo galego. Eu creo que son 8 os libros de ensaio. María Xosé ten tantos libros, tantas cousas distintas, novela, poesía, teatro, tal, que é un pouco difícil, pero creo que son pois 8, e se non tanto ten, porque non vamos a discutir número máis, número
menos. Entón, tamén formo parte, como decía, da Fundación da HM e despois da FIGA. E unha revista de gran importancia que foi a Festa da Palabra Silenciada, que agora é a Festa da Palabra. Únicamente, pois, onde empezou a visibilizarse todo o potencial artístico, especialmente literario das mulleres e ensaios sobre feminismo. Entón, o seu último libro é Rosalía de Castro e o poder sexual, o último libro de ensaio. Luisa Ocampo tamén formou parte do movemento feminista e participou tamén do antifranquismo clandestino, e fomos aí colegas de militancia. Participou da HM na Coruña, e máis adiante en Vigo foi onde eu a coñecín e onde se integrou na coordinadora feminista. Tamén no BNG participou na organización dun grupo autónomo de mulleres para a consecución dunha organización feminista e na Fundación de Mulleres Nacionalistas Galegas, que, como sabedes, pois acaba de facer 32 anos. E é membro do Consello Municipal da Muller de Vigo, María Xosé Queizán tamén, desde a súa fundación, que son estas entidades que son importantes para estruturarnos, para organizarnos, para facer visible. E Lupe Cés é mestra e, aínda que decía que a máis nova, non puido estar na asamblea cando se fundou a HM, pero xa desde os 16 anos pois xa comezou militando en Erga, porque sabedes que o antifranquismo e o feminismo pois é algo que eu creo que está moi unido. Nese momento tamén participou igualmente na Fundación de Mulleres Nacionalistas Galegas e tivo un papel moi destacado e representou a Galicia na Marcha Mundial das Mulleres durante todos estes anos. Entón, pois, eu non sei, publica moitas cousas de xornalismo e algo interesante que subliña ela é que participa en movementos sociais mixtos, como, por exemplo, a Plataforma contra a Reganosa en Ferrol, a Asociación Galega contra o Maltrato a Menores, tamén na economía social Tenda de Troco. Entón, creo que isto pois dá unha pequena panorámica, probablemente xa coñecíades a todas estas mulleres, pero seguramente, pois igual que a min, ver isto saberíades cousas que o mellor descoñecíades, como me pasou a mí a Rainez, ou como se diga. Sempre hai que agardar algún secreto para... Daquela voulle entón dar a palabra a Nanina Santos. Boas tardes, moitas gracias por acompañarnos, por convidarnos á Concellería e a quen organizachedes isto. Como temos un tempo moi limitado e a cousa é moi extensa, eu vou a concentrar, organicei da seguinte maneira 3 puntos, que é a emerxencia do feminismo galego, a construción de organizaciones de mulleres para cuestionar o ser muller, e isto é unha cousa moi novedosa, estou falando do ano 1975-76, eu teño aquí. O grado de escandalera que supón na sociedade de entonces esta construción de organizaciones de mulleres e as demandas e as consignas que planteábamos. E por último vou a parar en 4 fitos. Vou pasar moi por riba porque o tempo somos 4 e ademais vai haber algún tempo de debate. A emerxencia do feminismo galego, hai que colocar en contexto. 1975 declara a ONU Ano Internacional da Muller e ademais ven habendo, estamos aínda no franquismo, Franco vive e a súa dictadura e os seus gobernantes teñen aínda moito poder xunto coa Iglesia Católica, que domina conciencias e sociedade, pero hai moito ruxe-ruxe na sociedade. Hai algunhas forzas de oposición, sindicales, políticas, estudiantís, obreiras, que loitamos para conseguir libertades, non?
Bueno, Franco morre en novembro, en decembro de 1975 están organizadas, está previsto e programado as primeiras xornadas de liberación da muller en Madrid. Entonces, bueno, se xunta un pouco eso e hai un, digamos, tiro de saída moi importante. Que mulleres van a conformar este primeiro núcleo feminista que vamos a organizar a Asociación Galega da Muller? Pois somos mulleres que procedemos da loita antifranquista, basicamente, e que conocemos en primeira persona os seres secundarios, tamén en esa loita por as libertades. Sabemos o que é, así que ter acceso, que nos chegue o alento feminista é un soplo de libertad enorme para nosotras que organizamos e decidimos, pois, sin ter moitas referencias, porque as nosas bisaboas ou tataraboas da Segunda República nos quedaban moi atrás, a verdad, e as publicaciones e a liberdade de prensa e de todo isto era mínima, e os libros que se editaban, se publicaban, pois eso é para outra charla, non? Bueno, entonces está a agromar ese afán feminista, ese alento feminista, e en ese contexto, que non me estendo, donde un fato de mulleres rebeldes e valentes e con unha audacia moi grande, no? Que nos xuntamos co propósito de construir organizaciones só de mulleres para cuestionar o ser muller. Isto é a primeira vez que se dá. Había outras organizaciones, bueno, había unha organización importante de mulleres que era o MDM, pero que non tivo como propósito inicial cuestionar o ser muller. Este non foi o seu propósito, pero o propósito da HM foi exactamente este, cuestionar o ser muller que se nos viña impoñendo e se nos decía que tiñamos que cumplir. Bueno, entonces nos puxemos a faena de construir estas organizaciones. Eu me vou referir basicamente á Asociación Galega da Muller, 76, 77, se legaliza no 77, no 75 non, digamos que as asambleas empezan no 76. Bueno, é unha organización que nace sin ataduras de ningún tipo. Non ten aboas, non ten dogmas, non ten teóricas por detrás, non ten ataduras, non vai a ser correa de transmisión de ningún partido, de ningún sindicato e de nada. É unha asociación que nace, unha organización que nace sin ataduras. E, bueno, as que estábamos en ese fregado, que éramos bastantes, non? Éramos bastantes. Éramos moitas. Éramos moitas, pois comezábamos a albiscar hasta que punto o mundo estaba construído sobre o traballo silenciado e silencioso das mulleres. Comezábamos a albiscar, non éramos plenamente conscientes, por suposto que non, a que grado e a que extremo isto sucedía, non? Para nosotros, e desde logo para min, que é o que podo falar con máis claridade, foi un enorme soplo de libertad descoberta do feminismo. Xuntarnos, falar, denunciar, loitar, descubrir nas outras o que a min me pasaba e que as outras descubriran que o que a elas lles pasaba tamén estaba en min, leer todo o que empezaba a publicarse, porque a seca anterior era enorme, cuestionar todo e sinaladamente o xeito de ser muller que teimaban en seguir impoñéndonos, non? Nós todas apostábamos era a muller, non era momento nin de diferencias, nin de matices, nin de nada. Todas apostábamos a construir un relato que era o relato da liberación da muller, non das mulleres, nin de, nada de todo isto, non? E onde empeza a nacer en nós, con moita forza, o orgullo de ser mulleres. Eu creo que se tivera que describilo, diría que éramos como esas personas que van abrindo camiño na selva e que teñen que facelo a machetazos. Teñen que abrir camiño porque está todo por camiñar. Non hai camiño, hai que abrirse paso. Bueno, poderedes imaginar a escandalera da sociedade entón, con unhas organizaciones de mulleres reivindicando estas cousas extraordinarias como amnistía para os delitos da muller, aborto libre e gratuito ou outras cousas que paso a decirvos. Gallego Tato, a sazón director del Correo Gallego en 1977, unha columna que se titulaba Las mujeres, eu teño un par de fragmentos, non tiña a columna completa. Había cicais un par de centos, isto é o 9 de marzo, 1977, o sea, se refiro ao día anterior. Había cicais un par de centos de chicas moi alporizadas que pedían novas libertades para a muller. Celebran asambleas, redactan ponencias, maniféstase, súan en moitedume, producen clamor nas rúas.
polo de agora non deixan de ser atractivas. Sinceramente, están boas, son belas, a pesares de que tentan non selo. Compañeiros varóns, seguro que algúns os recordaredes, cando facíamos asambleas nas facultades, viñan a morearse nas portas porque querían entrar e querían estar nas asambleas. E nos chamaban burguesas e nos chamaban as que non hai porque non os deixábamos entrar, decíamos, non, é a nosa liberación, vamos nos a coller as nosas rendas. Vosotros os quedades fora, se puñan do fígado, podedes imaginar. Tamén nas nosas vidas familiares, porque unha das cousas que nos aportou o feminismo, logo todo isto se teorizou, pero en aquel momento, para nosotras o feminismo iba tamén ás nosas vidas. Así que chegábamos a casa e montábamos o follón con o reparto das faenas domésticas, en na cama e en todo o demais. O cual estaba extraordinariamente moi ben, pero creaba temores no que nos rodeaba, non? Dicir que eran despois isto o personal e político, ali onde hai opresión, deixa de ser personal para convertirse en outra cousa, non? Escandalera tamén a nivel social. Eu tamén son adúltera, berramos nas rúas de Pontevedra no ano 1976 en solidaridade con Emilia de Vilaxoán, condenada por adúltera. En aquel entonces o delito de adulterio existente era diferente para homes e para mulleres. O home había que pillalo na propio domicilio, con interfecta, ou ben manifiestamente, pero a muller abondaba coa sospeita. A Emilia de Vilaxoán, a donde o señor marchara, ben, é unha das dinámicas que fai este feminismo, implicarse e autodenunciarse. Eu tamén son adúltera. Podedes imaginar, nas rúas de Pontevedra, isto. Ou o apoio en Encarna López, en Vigo. Encarna López era unha traballadora do Corte Inglés, un supermercado Corte Inglés, que non aceptou os requerimentos sexuais do xerente da sección, señor Pallarés, creo que era, señor Llorente, e entonces acordaron despedila imputándolle un roubo. Fixemos unha mani en Vigo macanuda, en donde además chegou a poli, tivemos ali unha refriega e non me toques, non me poñas as mans encima, non. Isto foi a comezos do 77. Ou consignas, algunhas, pois, sexualidade non é maternidade, parir non é o destino da muller, ou a cea, Manolo, a fastisolo, ou anticonceptivos. Estou falando do ano 77, é importante isto, non? Anticonceptivos, a sazón prohibidos, anticonceptivos para non abortar, aborto libre para non morrer. Bueno, en máis dunha ocasión, a min particularmente, teño vivido con outras compañeiras que me correran as cobazos, ou que nos chamaran porcas, ou que toda esta clase de maravillas. Tamén esta escandalera nos propios compañeiros da esquerda activa e de oposición ao franquismo, que na xeral demanda de amnistía aos delitos de presos políticos que estaban nos cárceres, esqueceran a amnistía para os delitos da muller, cousa que nos puxemos e levamos á vida política, non? Delitos específicos da muller, como mulleres no cárcere por aborto, por prostitución ou por lesbianismo. Isto quedaba esquecido e nos o levamos. Bueno, algúns fitos en toda esta cousa que eu quero falar, eu collen 4 cousas. Son o tema do aborto. Creo que foi importantísimo o aborto na construción deste feminismo, porque desde o principio planteamos o dereito das mulleres a abortar. Podedes imaginar en unha sociedade dominada pola Iglesia Católica, que viñamos de un nacional catolicismo de 40 anos, o que significaba abortar, non? O crimen, o delito, bueno, unha cousa, o pecado. Para nosotros foi moi importante e fixemos campañas moi sostidas, que chegou a niveles de loita durísimos, agora vos digo, non? Moi importante, primeiro, porque puña en cuestión a idea de que a sexualidade hetero, tiña que ser unha sexualidade reproductiva, con fines de parir. Por lo tanto, o aborto pon eso en cuestión. Pon en cuestión esa idea que viña tal é a identificación de muller con nai. Que nosotras decimos de eso nada. As mulleres somos mulleres, independentemente de que seamos nais ou non. E estamos ou podemos estar plenamente realizadas ou plenamente sin realizar nun caso e no outro caso. Ou malamente realizadas en ambos os casos. E cuestionar esa idea que seguiu funcionando hasta moi pouco e aínda en algunhas mentes sigue, esa idea de que a maternidade é a verdadeira función das mulleres.
tanto a maternidade biolóxica como a maternidade social. Bueno, cousas que na campaña fixemos, bueno, aparte de primeiro denunciar, concienciar, etcétera, cando chegou o PSOE ao goberno, en 1982, non aprobou ninguna lei, despenalizou en 3 casos o aborto, e aí nosotros empezamos a apretar unha campaña durísima. Primeiro de autoimplicaciones, eu tamén abortei, xornadas a prol do aborto, e nas segundas, con moitos apoios da sanidade, fixemos unha campaña macanuda, de chamar a policía dicindo estamos facendo abortos, en unha xornada onde estábamos, en efecto, facendo abortos. Veñan a deternos, estamos facendo abortos. Non se atreveron, por suposto, non foron. Pero o nivel foi alto, foi forte. Bueno, 3 minutos. Cando chegou Gallardón, isto estaba a sociedade, tiña cambiado extraordinariamente, non me estendo máis. 3 cousas. No tema da sexualidade, me parece moi importante porque fomos un movimento feminista que, a diferencia do feminismo decimonónico, fomos un feminismo pro-sexo. Reivindicamos en todo tempo e circunstancia o dereito das mulleres ao placer, a importancia do sexo nas mulleres, combatindo a idea de que as mulleres somos seres asexuados e pouco interesados no sexo. Se nos acusou moitas veces de incidir moito en isto, pero a nosotras nos parece importantísimo e nos sigue parecendo. Da violencia contra as mulleres, moi desde o principio, estivemos dando a matraca e a barrila, co tema da... bueno, non me estendo. E tamén no tema laboral. Todo isto para decir que de onde viñamos, que expuxen a brocha gorda, a onde estamos, as leis que se teñen ido aprobando, os cambios no Código Penal, no Código Civil, ten todo que ver co cambio na conciencia social das mulleres e da sociedade. E ese cambio na conciencia social das mulleres e da sociedade se debe a todas as persoas, como decía antes Marilar, a todas as organizaciones que loitamos e peleamos para que este cambio se producira. O 8 de marzo non naceu efectivamente da nada, ven de unha corrente e dun río, a veces subterráneo, a veces moi numeroso e moi explícito, e outras veces que circula sin que se vexa moi ben, pero que está traballando en asociaciones, en institutos, en centros escolares de primaria, en barrios, está funcionando, e tivemos a sorte de que o 8 de marzo emerxeu con moitísima forza. Creo que os logros nunca son para sempre e que hai que seguir sostendos e agrandándos, e para iso fai falta que alguén os pelee desde asociaciones e organizaciones, independentemente do que fagan as instituciones, que teñen tamén a obriga de facer o que lles compra, non? Hasta aí. Boas tardes. Eu, que son un desastre, escribín folios, pero esquecinos na casa, polo tanto, agora teño que falar así de oídas, e nada máis. Bueno, de oídas, quero decir, de recordos, sin datos, pero bueno. Para min a HM ten unha fundación anterior ao que fala a Nina. No ano 75, que foi o ano internacional da muller, sobre a metade do ano, aproximadamente, empezamos a reunirnos algunhas mulleres de Vigo en casas particulares ou en despachos de abogacía, como por exemplo de Teresa Mourín, que era unha abogada laboralista que estuvo aí desde o principio, en fin, algunhas mulleres viguesas que empezamos a falar e a pensar na posibilidade de montar unha asociación, como así fixemos. E esa foi a Asociación Galega da Muller. Bueno, a Asociación Galega da Muller, posteriormente, seguramente a finais do 75 ou principios do 76, foi a Santiago a facer a súa presentación. Eu non fun porque, bueno, había que facer un manifesto
para presentarse, eu fixen o meu manifesto e foi considerado moi revulsivo, moi, bueno, que non era aceptable, e entón eu dixen, bueno, pois eu non vou, porque voume da asociación, porque se non se acepta isto, que para min era elemental, pois, pero bueno, o caso é que logo non fun a Santiago, pero falaron comigo, dixeronme que non me fora, e eu, a verdade é que comprendín que iba a facer máis estando dentro que fora. E entón, como era unha feminista, estaba moi interesada, pois quedei. E así foi o que podo decir é que o meu manifesto estuvo superado en nada, porque, bueno, o que ocorría o mellor é que eu pois lera algo máis de feminismo. Bueno, de feito, xa naquel momento eu debía ter escrito casi totalmente A muller en Galicia, que foi o meu primeiro libro, que se publicou no ano 77, porque tuvo atrancos editoriais, se non houvese salido un ano antes. Entón, bueno, quero decir que xa un pouco eu andaba niso e seguramente era, pois eso, un pouco máis de coñecemento que enseguida alcanzou todo o mundo. Bueno, pois, o que eu me lembro deses comenzos é que de seguida empezamos a manifestarnos. Recordo a manifestación en Vigo da adúltera de Vilaxoán, que, bueno, parecía realmente falar da Idade Media, claro, aquilo. E, bueno, así seguiron despois as do aborto, non, as do divorcio primeiro, que foi conseguido no ano 81, as do aborto. A pesar da democracia, a Igrexa Católica continúa tendo moito poder neste país. Iso por un lado. E por outro, que tamén os gobernos lles interesa ter o control da natalidade. É dicir, a estas chicas non se las puede dejar solas con este asunto, son elas as productoras, desde logo, pero cuidado que elas non poden decidir. Claro, como resulta que a maior parte das mulleres están no mundo privado, na esfera privada da sociedade, onde non se decide nada, pero é precisamente onde se empreña, onde se pare, pero non se toman decisións. Nas decisións están na esfera pública e entón nós non temos decisión sobre isto. E así vai o tema do aborto, no que, bueno, pois realmente, como digo, vamos fluctuando. Na HM empezamos inmediatamente a traballar, había que traballar moito, esforzarse moito, porque estábamos, pois claro, despois de 40 anos de ditadura, pois xa vos podedes imaginar, non? E entón era, pois eso, moito esforzo, moito traballo, pero tiñamos daquela moito interese pola teoría, moito interese pola lectura, nos sacábamos os libros das mans. Era un afán de saber, de coñecer, non? Moi grande, comparado cos tempos actuais. E logo, isto tamén, por exemplo, estábamos facendo xa unha hemeroteca e unha biblioteca na Asociación de Vigo, que era un piso alugado na rúa, bueno, esta, que sobe de Príncipe. Neira de Mosquera, non? No, López de Neira. López de Neira, perdón. López de Neira, bueno, lembro, por exemplo, un detalle de que tantas mulleres estaban interesadas nas nosas discusións e nos nosos debates, que decidimos abrir as portas a xente que non estuvese, pois, que non fose, vamos, da propia asociación. E houbo que subir máis de 100 cadeiras polas escaleiras, porque non tiñamos ascensor, para poder
acoller a toda aquela xente que viña, é dicir, que enseguida se empezou a mobilizar moitísimas persoas. A xente, claro, estaba ansiosa de todo isto. As encargadas da hemeroteca e da biblioteca eran Itos Domínguez e Trini Fraga. Elas estaban, nun recuncho, tiñan o seu recuncho, un espazo, tiñan este traballo. Teme aquí que isto ardeu. Entón, isto tamén é un desastre, foi un desastre, porque impide que teñamos moitas cousas, moito do que íbamos recollendo. Non é que non as recolléramos, é que ardeu. Elas afirmaron que baleiraran a papeleira, que ali non se fumaba, que, en fin, os bombeiros tampouco souberon decir por que se formou aquel incendio, e eu sempre dixen que foron atentado. Pero, sexa como for, a cousa foi así, non? Unha das cousas que organizamos despois foron as xornadas. As xornadas de Vigo foron impresionantes. Viñeron mulleres de todas partes de España, do País Vasco, de Cataluña, de Castela, en fin, foron moi interesantes, tanto polas ponencias que levábamos, como despois pola festa que fixemos en Castrelos, que foi realmente maravillosa. Aquela foi unha festa fantástica, con música, con bailes, con todo tipo de historias, con rifas. Unha fixo con coiro un cinturón de castidade que lle tocou a nosa amiga Angustias, que era unha moi divertida da asociación, que logo xogou co tema. Quero decir que foron fantásticas e serían recordadas anos despois de que se fixeron outras en Euskadi, en Cataluña, en varias partes de Castela, etc. Entón, porque a verdade é que foron moi estupendas. E isto ven a conto tamén de que as nosas xuntanzas e as nosas manifestacións, xuntanzas me refiro a xornadas e tal, remataban sempre con festa. Isto era algo fundamental. E nas nosas manifestacións cantábamos, e eu asombreime de que aínda se cantaran as cancións desde o principio, e aínda seguiran queimando a conferencia episcopal agora. É dicir, porque a teima contra a Igrexa foi sempre, sabíamos perfectamente que era o noso enemigo principal, non? Entón, eso, que sempre festexamos a vida. Isto era tan contradictorio. Non sei cantas teredes unha visión pola edade daqueles tempos, porque os militantes de esquerda estaban con unha cara de amargura sempre, tan cabreados, tan adustos, e era algo tremebundo, non? Entón, nos era todo o contrario, nos íbamos avanzando e celebrábamos o noso avance e reclamábamos a felicidade, que en definitiva é o que queremos sempre alcanzar, non? Era, pois eso, era a nosa teima. Falando de manifestacións, fixemos unha manifestación, debeu ser no ano 76, aproximadamente, non teño a certeza nin os papéis. Entón, resulta que houbo unha violación espantosa de 3 nenas que eran de 4, 6 e 8 anos. O tema saiu logo en Interviú.
Entón, este interviu, por certo, foi daquelas revistas daquela época en que combinaban os temas serios cas mulleres espidas, non? Isto era así. Entón, foron unhos obreiros, o sea, estas nenas vivían na Rúa San Pedro, que queda ali por detrás do Concello, e era daquela unha rúa moi pobre de xente que, vamos, que habitaba xente moi pobre. Entón, estas crías, que a de 4 e a de 8 eran irmás e a outra era veciña, pois ían xogar ali diante do Concello, e unhos obreiros que estaban ali traballando nas sardineiras que rodeaban o edificio, meteronnas nun coche, leváronnas a Samil, ao bosque previo á chegada á praia de Samil, e violáronnas. Ben, isto foi algo tremendo, e nós movímonos todo o que poidemos. Eu lembro de ir con un coche, con unha altavoz en riba, ir polas fábricas de conservas, donde había moitas mulleres, bueno, por todas partes da cidade nos fixemos o que poidemos cos medios que tiñamos. E logo, ao final, fixemos a nosa pancartiña para sair a manifestación. Que? Xa? Tres. Bueno, é tremendo. Entón, claro, isto me pasa por non ter papéis, porque eu me din aquilo, pero resulta que cando saímos e chegamos á Rúa do Príncipe, aquilo estaba invadido, estaba tomada a cidade. Entón, foi a xente que vivimos aquilo, tivemos a mesma sensación que este 8 de marzo, que vamos á manifestación en Vigo e aquilo eran 45.000 mulleres e non había maneira de verse nin de moverse. Entón, pasounos, non tanta xente, claro, pero algo parecido. É dicir, tuvo moitísimo eco na cidadanía este aspecto. Ben, e tamén en relación co aborto quería decir que eran moitas lesbianas as que ian en primeira fila reclamando o aborto, que isto tamén é algo que convén sinalar, non? Bueno, o sexo non coincido exactamente con Nanina. Non era tanto a reivindicación do placer, sino a contestación, porque nós éramos sexo, éramos consideradas como sexo, e entón todo é dicir, o feminismo fundamentalmente está baseado no sexo, e a proba é que a maior parte, bueno, unha grande parte dos libros, desde o de Simone de Beauvoir hasta Sulamit Firestone, hasta o último desta muller de Madrid, bueno, neoliberalismo sexual, que se chama, é dicir, todo o feminismo radica fundamentalmente no sexo. E creo, isto, bueno, se queredes falámolo despois, pero penso que unha das cousas peores que lle pasou ao feminismo galego foi a ruptura da HM, no que ti, as túas amigas, tuvechedes a función principal. E entón isto foi un drama, porque se desbaratou o feminismo e quedou únicamente nas mans das mulleres do partido e en fin, logo outras fundamos a Figa, pero tamén a Figa comenzou moi mal. Eu marchei e tuve rupturas moi lamentables porque, bueno, pois había que sair ao público. Eu defendo a acción, eu defendo o público, eu defendo a festa da palabra silenciada e defendo sair á luz e falar. O feminismo da diferencia pareceme un grande erro
e polo cal en Italia, que son as que levan isto en cabeza, teñen nada máis que unha diputada. O sea, non houvese habido a nosa lei de igualdade do PSOE, que foi gracias ás mulleres feministas do PSOE, nin a lei contra a violencia de xénero, nin etcétera, etcétera. É dicir, as mulleres temos que estar no mundo e procurar estar cada vez máis no público. Bueno, iba a falar de sexo, que é sempre moi divertido, pero non teño tempo. Nada máis, grazas. É moi interesante que as dúas falastes do aborto e eu, desde logo, igual que na Nina, que falou dos vasoirazos, lembro como unha das experiencias máis duras da militancia nesa época e repartir propaganda sobre o aborto, o mercado Calvario, e ter unha bronca impresionante. Quero dicir, era algo que socialmente dificultaba. Asesinas e cousas así. Sí, cousas así. Ben, pois ten a palabra Lupe. Perdón, Luisa. Hola, boa tarde. Bueno, en principio quero agradecer a Consellería de Igualdade de Compostela que teña organizado este debate, porque paréceme que é un debate xa se está vendo, non? Moi interesante e que, ademais, normalmente non se fala. De feito, por desgraza, eu que sigo sendo activista no movimento feminista, sorpréndeme moitísimo cando, sobre todo, a xente nova di históricamente se facía isto. Digo, históricamente, 4 anos, como moito para atrás, non? Entón, claro, seña... paréceme que isto sí que é moi importante, non? Bueno, eu vou centrarme en mulleres nacionalistas galegas, que o que me corresponde, e logo, por suposto, pois no debate xa falaremos. Eu, de todas maneiras, quero facer dúas reflexións que me viñeron ao fío, gracias, de cando estaba preparando esta xunta. Primeiro, o importante que é para o feminismo galego coñecer precisamente a nosa xenealoxía, tanto no que fai referencia á teoría do pensamento feminista, que é bastante abundante, como na recuperación da memoria histórica en canto movimento de transformación social. E, ademais, teño claro que a nosa historia temos que escribila nós. Non a pode escribir outras persoas. E porque temos que facela, e, ademais, penso que é urxente. Porque moitas cousas, a vida ten un ciclo determinado, e menos mal que o ten, e entón moitas cousas serían recollidas vía oral. Entón, paréceme que eso, por exemplo, as institucións terían que colaborar en que eso se recollera, ademais, con bastante urxencia. Ben, eu sei que há publicacións sobre a historia do movimento feminista, seino, mas penso que hai moitísimas cousas que facer. E eu, sobre todo, penso que a historia do movimento feminista non pode ser que a historia do movimento feminista e a historia da organización das mulleres neste país teña esquecementos que ou ben son que a persoa ou as persoas que a fan non teñen coñecemento para poñerse a escribir sobre elas, ou senón indican unha cousa moi sectaria que creo que entre as mulleres non debería de existir. E, bueno, podría dicer cales, pero non paga a pena. Ben, bueno, entón, eso sería por unha banda. Tamén quero dicer, neste sentido, que repasando e preparando esta charla, dime de conta que mulleres nacionalistas galegas temos
kilos de arquivos, o sea, temos de todo, e en todos os soportes, o sea, en papel, soporte digital, o sea, moitísimas cousas. Nós sí que atesorábamos, ou sea, casi todo o que tiñamos. Eu non sei se tanto era, porque non lembro que en MNS se falara eso de ir preparando o arquivo ou non, pero desde logo sei, e dime conta tamén, que hai moitas mulleres que valoramos moito a memoria histórica e, polo tanto, parécenos que dentro da memoria histórica ten que xogar un papel fundamental o papel das mulleres. Entón, sí que temos, de verdade, moitísimo material, vamos. Ademais, preparando este debate, valeume para revisitar a miña vida a través da historia do movemento feminista galego. Precisamente, polo en valor. Polo en valor porque, fixádevos, até agora falaron dúas mulleres, a diversidade inmensa que había e que ali estábamos todas loitando, organizadas, o sea, que logo había decisións, tampouco pasa nada, porque logo nos momentos importantes estábamos todas xuntas, non? Entón, eu, por exemplo, por poñer un exemplo, me atopo aquí con 4 mulleres, que con dúas, Nanina e Lupe, compartillei militancia durante moito tempo, con Marilar son outro tipo de coñecementos os que tiven, e a verdade que perdera totalmente o contacto con elas. O sea, en cambio, con María Xosé non. Con María Xosé somos da mesma cidade e temos unha relación estreita. Entón, me recolocou en moitas cousas. O sea, en ver, incluso con compañeiras que estuven con elas en organizacións, o moito que se traballaba, o sea, e falo en concreto de Nanina e falo tamén de Lupe, non? Entón, de todas maneiras, teño o convencemento que as tres, e podo decir as 4, xogaron un papel moi importante no movemento feminista na Galiza e creo que o siguen xogando. Bueno, eu voume a centrar na etapa, non vou a contaros os 32 anos que facemos en novembro de Mulleres Nacionalistas Galegas, porque senón tería que estar aquí moito tempo, pero sí que vou contar os inicios porque creo que nos marcou moito durante bastante tempo, tanto a nivel interno da nosa organización como as relacións con outras organizacións do país, non? Bueno, como xa dixo Marilar, na presentación, no 84, un grupo de mulleres no seo do BNG, eu naquele momento estaba no BNG, criamos grupos de mulleres para debatir a posibilidade de crear unha organización nova que tuvera dous pés, ou seña, a loita antipatriarcal e a loita de libertación nacional, non? Eso se consolidou en 86 con a nosa primeira asamblea constituinte en Compostela, dicer que éramos perto de 300 mulleres, éramos moitísimas, e que vamos, os principios que se aprobaron en esa asamblea foi o que dixen, non? O sea, fundamentalmente, vamos, debatimos moitísimas ponencias, moitísimas, pero sintéticamente, fundamentalmente, o que decidimos foi crear unha organización independente, decíamos nós, e con dous pés, a loita antipatriarcal e a loita nacionalista. E digo que decíamos porque as mulleres de MNS tiñan presenza nos organismos de dirección do bloque, o cual, lóxicamente, a nosa independencia estaba moi limitadísima. De feito, ante os primeiros problemas que hubo a nivel político no seo do BNG naquel momento, foron expulsadas, en principio, as mulleres dos órganos de dirección,
e deuse un problema fortísimo no seo da nosa organización. Nós éramos minoría, as que seguimos querer convocar unha asamblea extraordinaria para tratar o criar de verdade unha organización feminista independente de calqueira organización política. O importante que eso, eu creo que as que pasamos por MNC, por Mulleres Nacionalistas, desde o principio é algo que o vivimos e o temos clarísimo, o importante da total independencia de calquera organización mixta, e non se nos afectou esa posibilidade, simplemente hubo unha fractura terrible e continuamos as mulleres que non seguíamos no bloque, o sea, continuamos en la organización de mulleres nacionalistas, non? Tuvemos unha segunda asamblea, e non vou a contaros todas que tuvemos moitas, pero esta segunda tamén, porque, bueno, tamén non o dicen, pero é certo que a maioría das mulleres que formábamos parte de Mulleres Nacionalistas Galegas, en xeral, tiñamos moita vontade, moitas ganas de traballar, o sea, comíamos o mundo e, de feito, abordamos moitísimos temas, pero tiñamos, a maioría, eu procedía do feminismo organizado, pero a maioría non tiñan ni formación feminista a nivel teórico, ni, por suposto, ninguna experiencia práctica en canto a eso, non? Entón, na segunda asamblea, que xa eleximos un lema que me parece que reflexa bastante o que queríamos dicer, era libres para medrar para sermos libres. O punto fundamental desa asamblea foi a desvinculación total de calqueira organización política mixta. Ben, tampouco foi exactamente así, o sea, sí que quedamos desvinculadas, non formamos parte de ninguna organización política, pero tuvimos un segundo problema grande con un colectivo de mulleres que pertenecían a unha organización mixta que non tanto por diferencias, non tanto por diferencias na política que tiñamos antipatriarcal fóronse da organización, sino porque as diferencias políticas, unha vez máis, se puseron por enriba dos intereses de a libertación nacional. Ben, de todas maneiras, como os podedes dar conta, non chegamos a estar un ano no bloque. O sea, a Asamblea Fundacional se fixo en novembro do 86 e as mulleres e nós, bueno, primeiro expulsaron a unhas compañeras e logo decidimos irnos en outubro do mismo ano, o sea, non chegamos a estar un ano. Entón, con a asamblea constituída exactamente. Ben, nos, a partir de aí, bueno, primeiro, tiñamos uns problemas co movemento feminista organizado fortísimos. Ni no momento de 86, ni no 87, ni moitos anos máis tarde, a nivel nacional, quero dicer, non se nos recoñecía como unha organización feminista. O sea, é máis, normalmente o espírito de Mulleres Nacionalistas sempre foi facer, alo menos, determinadas actividades dunha forma unitaria, como era a convocatoria do 8 de marzo, e vamos, es que eu repasando os papéis veía que todos os anos mandábamos a mesma convocatoria para facer un debate e non se nos respondía, ni se nos tal. Ben, polo tanto, Mulleres Nacionalistas Galegas estuvemos hasta o ano 89 convocando en solitario, 8 de marzo, manifestación nacional en Compostela. Nos comenzamos primeiro, queríamos consolidar a nosa organización e o logramos bastante. O sea, logramos ter unha organización
con un certo peso e, ademais, sobre todo, es que éramos tremendamente currantes, vamos, éramos uns terremotos, creo que eso, polo que estáis escoitando, todas as mulleres feministas naquel momento, vamos, o seña, de feito, a mí moitas veces, igual éramos 6 nunha zona e dicía, pero vos cantas sedes, só de 50, como fixechedes eso? Digo, bueno, sí, 56, o seña, pero bueno, pero sí. E logo, consolidar a organización, hubo un tema que sí que tuvemos moi en conta, que foi, porque sí que éramos conscientes da falta de debate e comenzamos a facer debates de formación, e Dios mío. Bueno, pues de todo tipo, vamos, prostitución, la lei de aborto, que non vou a contar porque, bueno, o que sí quero dicer ao fío do que se dixo es que, efectivamente, os dereitos se conquistan loitando, pero igual que se conquistan os perdemos se non seguimos organizadas e loitando. Creo que eso, solamente facendo un seguimento da loita ao aborto neste país e en todo o Estado, vamos, eso queda clarísimo. Logo, a mí me parece que hai cosas que fixemos que foron moi novedosas, como no 86, comenzamos a facer campañas contra os xoguetes sexistas moi impactantes. Non eran só de publicidade, sino era de traballo propio en determinados barrios, cos rapaces e as rapazas construyendo xoguetes, explicando por que eso non... Bueno, que non se podía admitir eso de que unha moneca fora para unha rapaza tal, o sea, ben. Logo, tamén nos centramos moito en temas de publicidade, o sea, la utilización do corpo da muller como obxecto sexual, o das mises, incluso unha vez estuvemos a punto de boicotear un concurso presentando a unha compañera que era guapísima, por certo, pero al final nos rajamos e non entramos, pero bueno, o tiñamos todo preparado, pero era para facer ali un boicot total, non? Bueno, esa, la última que fixemos coas mises aínda foi no 2012 en Sarria, que logramos parar el concurso de mises, que nos parece absolutamente anacrónico, ¿no? Bueno, logo, tamén en Mulleres Nacionalistas, me imagino que en outras organizacións tamén, temos un listado de moitas accións e moitos suizos, o seña, hubo sempre moitas mulleres pendentes de suizos, o seña, e cousas tan alucinantes como un suizo no barco a unha rapaza que tiña síndrome de Down, as compañeras fixeron ali unha campaña e ao final a quen xulgaron foi a unhas compañeras de MNC, que además durou e foi moi duro. De eso temos hasta vídeos, imaginaros, en esos anos, o sea, éramos moi modernas, a verdade. Logo, eu que sei, había 5 compañeiras pendentes de suicio polo Tribunal Militar, por campañas de insumisión, fundamentalmente centradas en Compostela, conjuntamente con Mulleres Libres. Rosa Basaba, os acordades, non? Pois fixeron campañas, francamente, que me parece importantísimo que esas campañas salgan a luz. Logo, que sei, pois por los asesinatos, facíamos cousas conjuntamente... teño que dicer unha cousa. Vigo sempre foi unha excepción a ese nivel. En Vigo sí que sempre fixemos as accións unitarias, sempre. Os 8 de marzo facíamos manis unitarias, e nos encadeamos, por exemplo, diante dos xulgados, que facíamos accións moi tal, pero xa conjuntamente todo o feminismo unitario, porque todos os suicios por violacións, el violador salía de rositas, entón, bueno, de feito, houve unha compañeira que acabou na cadea uns días naquel momento. Ben, logo, outro tema que tamén nos preocupou moito a nós, como mulleres nacionalistas, foi a recuperación da memoria desde unha perspectiva de xénero. Temos bastante traballo de investigación, bastantes libros publicados, e lo último, así máis recente, no ano 2011, un roteiro en Vigo de 15 puntos, que, vamos, eu desde logo os aconsello que o guiedes, fíxose desde a Consellería de Igualdade en este 8 de marzo, con grande suceso, porque, vamos, me parece que é unha recollida non só de mulleres pioneiras en determinadas, pois, a primeira doctora, non sei que, sino colectivos de mulleres que teñen participado
e axudado moito a construir esa cidade e que eran totalmente esquecidas, nunca se lembran dela. E logo espazos como a Casa da Muller e como a Biblioteca Feminista, que ali sí que temos esas cousas que foron por reivindicacións do movimento feminista e desde o Consello Municipal da Muller. Me parece que tamén temos que reivindicar os consellos municipais da muller, porque hai cousas que desde o feminismo de base non somos capaces de abordar por falta de cartos, por mogollón de cousas, e sí que podemos levar esas iniciativas a estos organismos. Ben, me queda algo, non? Por iso... Pois nada, xa remato. Remato con unha cousa. Que nós vamos, eu creo que si fomos pioneiras, un segundo, pioneiras no tema das redes. Nos pareceu moi importante el tema de a difusión do feminismo a través das redes. No ano 2000 xa tiñamos web, e no 2010 tiñamos Twitter e Facebook. E ademais nos parece unha forma interesantísima de comunicarnos, porque por desgraza en Seral, vamos a facer un apartado que logo agardo que se poda falar este 8 de marzo, que sí saímos moito na imprensa, pero en Seral non sae nada. Entón, para nós, a boa utilización das redes nos parece unha ferramenta estupenda. E me calo, que senón me... A ver, eu intuía que iba a ser a cousa un pouquiño así, non? Como foi até agora. Entón, eu me plantexei na casa, bueno, que fago? Porque non me podo repetir, eu sabía o que iban a falar elas, o que iba a falar Luísa, claro, son moitos anos de compartir cousas, e digo, e que fago para non repetirme? Entón, a mí se me ocurriu, pois, levarvos a un paseo polos espacios físicos que eu, cando menos, recorrín durante, bueno, pois, bastantes décadas, nun activismo feminista que, bueno, que parte, como dixo antes Marilar, desde os anos da década dos 70, non? Eu, si, son algo máis nova que a elas e a miña conciencia feminista pois naceu nos últimos anos dos 70 gracias precisamente a unha muller que se chama Anxos de Ferrolterra que nos convocou a mulleres que estábamos organizadas pois ao redor dos grupos nacionalistas de ali de Ferrolterra, unha muller que xunto co seu compañeiro pois viñan do movimento comunista galego, ao que creo é unha organización a que penso que hai que agradecerlle moitísimo tamén das conquistas feministas. É unha organización que supo criar activistas, tanto mulleres como homes, que foron, penso, a vanguardia na liberación sexual e moitas outras vanguardas, non? Aquí na Galiza. Creo que eses activistas do movimento comunista galego de aquela época superon transmitirnos a esas novas xeneracións que estábamos empezando a tomar conciencia despois dos primeiros anos da transición que había algo máis que reivindicar que o pan, non? Había que reivindicar tamén as rosas, había que reivindicar unha maneira de vivir diferente, a felicidade, os dereitos, a liberdade, todas esas cousas. E esta muller, que se chama Anxo, xunto co seu compañeiro, lograron crear en Ferrol, xunto con outras persoas, unha rede de apoio a mulleres, bueno, pues que necesitaban abortar, facían moitos viaxes a Portugal para realizar abortos clandestinos, facían, bueno, pues reunións concretamente de mulleres que éramos moi novas, pero aí empezamos a reflexionar sobre moitos temas, o que deu lugar a que, xunto con a experiencia vital que xurdía de todos os problemas que te plantexaba a sociedade daquel momento polo simple feito de ter nacido muller, pois que aflorara a conciencia feminista e o que empezou a ser como un xermolo, pois agromara e fora avanzando. Entón, o meu primeiro espacio é para invitarvos a visitar a Casa de Anxos,
que era unha casa de unha familia obreira, normal e corriente, ali ao redor dunha mesa camilla, pois nos juntábamos 5 ou 6 mulleres, e de aí, xurdiu tamén a idea de que dentro do que era o campo nacionalista, pois era necesario pois crear unha organización propia. As compañeras da HM nos veían, como dixo antes Luisa, pois con bastante desconfianza, e tiñan toda a razón do mundo, porque está claro que nos tivemos que ganar moi a pulso o ser unha organización feminista, e unha organización feminista independente. Luisa fixe un análisis, eu aí engadiría, aparte de decirvos que ela sí que tiña a teima do arquivo, ela era que collía as fotos e se encargou moito de guardar, porque as demais eu penso que pasábamos un pouco máis, pero non tanto como a ti, tiras máis sistemática niso, máis organizada e sabías do valor máis concreto daquel documento ou aquela foto. Pero o que quería decirvos que, e non me vou parar no que é o proceso de fundación e todo iso, pero sí os primeiros anos de Mulleres Nacionalistas Galegas, claro que estiveron totalmente determinados por cousas externas ao que era o accionar feminista, no? E Luís xa non o mencionou, pero unha das cousas que nos marcou fundamentalmente foi o accionar armado, non? A loita armada que aparece vinculada ao exército guerrilleiro e moitas mulleres, como non era de esperar, o sea, como non era menos, sino que as mulleres que estábamos aí, bueno, pois tiñamos ideas vanguardistas e tiñamos moito desexo de cambiar as cousas, estaba o tema da reconversión polo medio, había moito polo que pelear e moitas agresións moi directas, pois había xente, mulleres moi comprometidas aí, e polo tanto, claro que sufrimos esa falta de independencia, pero ainda así eu creo que é de xusticia recoñecernos que supimos vencer todas esas dificultades. E esas dificultades, sobre todo, teñen un espacio físico, que eu a veces penso, jolín, que pena que non haxa unha industria cinematográfica forte no país, porque dá para un guión cinematográfico, que podería ir recorrendo todos eses espacios. Ese segundo espacio é a Casa de Pilitos. A Casa de Pilitos é fundamental. O Concello debía poñerlle unha placa á Casa de Pilitos. A Casa de Pilitos é o sitio onde acudíamos as militantes de Mulleres Nacionalistas Galegas, cando menos cada 15 días, de distintas partes do país, e aquelo era, bueno, era o noso espacio de formación, de debate, de preparar as nosas accións, todas as que relatou Luisa e moitísimas máis, non? Inda por riba, Pilitos, que traballaba daquela poñendo copas hasta as tantas, nos recibía pois medio en pixama e con morta de sono, e inda así nos abría a porta da súa casa para facilitar que as que viñamos de distintas partes puidéramos ter, bueno, un mínimo de calor, ¿no? Para poder desenvolver a nosa actividade. E non estou falando dun ano, nin dous, estou falando de moitísimos anos de abrirnos a casa, ¿no? E quenes estábamos ali? Ali, bueno, pois que nos reuníamos? Pois a parte de Luisa e máis eu, estaba Begoña Camaño, fundamental, estaba Toña, estaba Pilitos, Pim Patiño, unha persona tamén fundamental para o feminismo galego, que é de Ferrol, e bueno, e outras seguro que hai moitas, non? Que me deixan o papel, pero éramos un grupo que tiña moitísima forza, porque aparte de pola idade, que éramos moi novas, aparte diso que nos queríamos comer o mundo, e logo tiñamos unha motivación, gracias a estas mulleres que están aquí, porque nosotras tiñamos que dar a talla, porque tiñamos a unhas veteranas que tiñan o título xa, e que cando as veíamos, eu cando menos xa me poñía a temblar, pois tiñamos que ganar ese título. Entón a nosa organización tivo que facer moitísimo esforzo para demostrar que éramos merecentes do título de organización feminista e que as que estábamos ali estábamos en disposición de dalo todo, non? Entón, bueno, vou saltar porque senón xa non me vai quedar moito tempo, pero o outro espacio político, cinematográfico, xa é un salto cualitativo, é outra casa, e en este caso é a Casa Encantada. A Casa Encantada é outro espacio onde, de repente, e ante un chamado que vimos de casualidade en Le Monde Diplomatique, e porque por casualidade sabíamos francés, e vimos así con unha pequeniña,
de que as mulleres de Quebec estaban organizando unha mobilización mundial. Bueno, se mulleres nacionalistas daquela nos lanzábamos por un precipicio, imaginadevos, se non, pois isto hai que facelo, e hai que facelo aquí na Galiza, e isto vai ser estupendo, e bueno, entón conseguimos de alguna maneira que ao redor da Casa Encantada, porque claro, a Casa de Pilito xa era un espacio moi particular e quizá moi pequeno, pero ao redor da Casa Encantada conseguimos lograr unha unión moi importante entre moitas mulleres que tiñan atrás organizacións mixtas e organizacións feministas que veíamos aí nese internacionalismo feminista que se abría camiño no planeta a posibilidade pues, de facer algo importante, no darlle un impulso importante ao movimento feminista no noso país, como así foi. No? Bueno, mulleres nacionalistas galegas tamén, e moitas outras mulleres que estaban ali, tamén o veíamos como unha oportunidade de poñer a Galiza no mundo tamén, non? A través da nosa presencia como mulleres galegas. De feito, tivemos moitos problemas con outras organizacións do Estado porque non nos querían recoñecer como unhas integrantes máis a nivel de igualdade, non? No mundo, porque decían que podíamos ser perfectamente representadas polas que iban do Estado, non? Bueno, pois aí que nos encontramos, pois aí se sumou, a parte da experiencia das compañeiras da HM, pois estaba Goretti, que traía atrás unha organización política importante, había mulleres dos sindicatos, bueno, estaba Rosa Basabe, por suposto, da CNT, con toda o seu ideario de mulleres libres, que era algo que creo que enriqueceu moitísimo, pero había moitas outras, estaba, bueno, Pili, bueno, Paula Curveira xa estaba en MNX, pero Pili Estévez. Despois, quizá, para mí, desde a miña experiencia personal, e creo que foi moi efectivo, foi importante contar con as mulleres que participaban tanto no que era o sindicato STEG do ensino, como en mulleres cristiáns galegas, que tamén participaron aquelas reunións de iniciación da marcha. E sabedes por qué? Porque estas mulleres traían unha experiencia importantísima na resolución de conflitos. Traían unha práctica, tanto organizativa como de modelo de organización e de resolución dos problemas, que fixeron que, bueno, pois eso, mulleres que tiñamos moita rivalidade ou que non nos veíamos con moita confianza, pois pudéramos superar moitas das dificultades que tiñamos en aquel momento, non? Foron momentos importantes porque pudemos representar o noso país en cousas importantes a nivel internacional que realizou o feminismo naquel momento, pois Nova York, en Washington, foron as mobilizacións en Bruselas, onde as galegas, bueno, tivechedes unha participación importantísima, e despois moitas mulleres que foron polo mundo adiante, representando a Galiza en aqueles encontros, non? Bueno, Paula foi a India, Anita de Ferrol foi a Ruanda, Begoña Camaño foi a Quebec, Isaura e Rosa Basabe foron comigo a París, vaya días e vaya noites, aquilo fora impresionante. E, bueno, a Casa Encantada foi un pouco unha escola para todas. E creo que todo o que xurxiu despois, moitos anos despois, cando se empezou a falar da nova política, dos novos xeitos de participación e tal, creo que as mulleres que participamos na Casa Encantada xa nos viña todo un pouco, non?, de volta. Creo que aí exercimos un modelo de democracia e de participación, practicamos moitísimo consenso. Creo que eso foi unha experiencia impagable para as mulleres que pudemos participar niso, non? E, bueno, despois, creo que a outra casa que podía entrar nese guión cinematográfico xa foi a Casa de Panxón, a Casa das Mulleres, que con o goberno bipartito, a través da acción de Carmen Adán, na Secretaría de Igualdade, pois pudo rescatar o que era unha residencia de ocio, onde que foi por pouco tempo, pero pudo rescatar o que era unha residencia de ocio con
filofascista, se podía decir, non? Porque ali aniñaba o fascismo aínda realmente, e a convertiu nunha gran sede, mesmo nunha gran sede diplomática internacional para as mulleres e que acolleu moitos eventos, non só para as mulleres deste país. Me quedan 3 minutos, só me queda unha casa e xa está. E resulta que, bueno, que aí hai unha muller importantísima tamén para o movimento feminista galego, que é Vitoria Iglesias, que asumiu a xerencia desa casa e que tamén unha muller que temos como referencia moitas das mulleres que estamos aquí. E bueno, aí sucederon cousas inimaginables, non? Acollimos mulleres de todo o mundo, pudemos organizar desde aí a mobilización importantísima que hubo en Vigo no ano 2004, que, bueno, de eso xa hai vídeos e todo iso, e, bueno, todo o que organizamos ali en Vigo, non? E de aí, e quizá, ao mellor con un pouco de anterioridade, pero tamén con posterioridade, hai que falar da Casa das Mulleres de Vigo, non? A Casa das Mulleres de Vigo, que tamén tivo un papel como espacio físico de confluencia para organizar todas as movilizacións que durante a primeira década do ano 2000 pois puso a Galiza no movimento feminista internacional como un punto importante no que mirarse e no que desde donde ver pois unhas mulleres que desde a súa propia identidade, non? Como mulleres galegas, fomos capaces de aportar a ese movimento internacional. E se me deixas 5 segundos, nada máis, quería dicir unha cousa. A ver, o activismo que nos tivemos desde eses anos 70, eu creo que era un activismo, sobre todo o das primeiras décadas, un activismo moi sacrificado, moi esforzado, non tiñamos apenas recursos, todo salía do noso diñeiro personal, do noso esforzo personal, apenas había apoios, aínda que, bueno, no Parlamento galego sí que nos 80 había xa algunhas feministas, estaba María Xosé Porteiro, estaba Pilar García Negro, que nos teñen convocado a accións dentro do Parlamento e a escoitarnos e a comisións, cousa que daquela era casi impensable, non? Despois xa moitas feministas... Para mí sigue sendo así. Non, perdón. Nada. Despois, moitas feministas conseguiron acceder ás institucións, entonces eso tamén foi un impulso moi grande, pero realmente o activismo que hai agora, o activismo feminista, a mí me parece moi interesante que aporte esa visión máis lúdica, non? Creo que, o decía no programa de Ana, hoxe, no Diario Cultural, creo que para os tempos que corremos é un xeito de mirar o activismo moito máis efectivo, non? Dándolle valor ao lúdico, porque María Xosé dice, o noso todo acababa en festa e había moitas cancións, e sigue habendo moitas cancións nas manifestacións, pero no activismo había moito sacrificio e había moitas horas de un traballo moi sacrificado. Eu creo que agora, por sorte, creo que as novas xeracións consiguen que ese activismo sexa moito máis atractivo, polo menos o que eu percibo, non? Eso por un lado. Pero por outro lado, tamén quería facer unha reflexión, se me permitides, se xa é o último, sobre o que foi o 8 de marzo. Eu son das que penso que os grupos feministas sempre son como fermento para que o pan levede, non? O sea, son fundamentais, se non hai o fermento, o pan, cando se poden dar as circunstancias, o pan sería esa explosión, por exemplo, no 2004, ou esa explosión o pasado 8 de marzo, sin ese lévedo que faga implosionar a masa, sería impensable, non? Pero hai que pensar que ao día seguinte do 8 de marzo, todos aqueles medios de comunicación que nos daban tantas louvanzas e que decían que era tan importante que as mulleres nos mobilizáramos, estaban aplaudindo as manifestacións de Semana Santa, as expresións religiosas misóxenas, estaban poñendo na poleira pois todo o que era unha expresión simbólica patriarcal fundamental. Ou en esta semana pasada, donde unha anécdota convirte a familia real, expresión tamén patriarcal dunha institución como é a Xefatura de Estado, pois na noticia
máis manida e máis falada, non? Expresando ademais e exemplarizando sobre o que se pode facer ou non se pode facer entre as relacións familiares e ademais a gravedade de que unha nena, creo que agora ten 10 anos, unha nena de 10 anos que teña un xesto determinado porque esa nena vai ser a nosa xefa de Estado, non? Dentro de pouco. Entón, quero dicir, a miña reflexión acaba aquí. É importantísimo a acción feminista, é moi importante as alianzas entre as organizacións de mulleres e é moi importante as alianzas entre as organizacións de mulleres e as mulleres que participan ou participamos nas organizacións mixtas. E é importante por iso, porque ese fermento ten que estar sempre vivo, activo, para cando se den as circunstancias, volver a subir un escalón máis como subimos este pasado 8 de marzo. E se acaba aí. Dá gusto estar aquí e vervos, porque realmente na miña época era difícil encontrarnos os espacios comuns sendo feministas todas, quero dicir, nos debates, quero dicir, se unha facía unha conferencia, a outra non iba a outra, porque se a outra era a diferencia, non vamos a escoitar aquela. Pedir, por favor, eu creo que era bo, eu quero desde logo escoitar de vos, na miña María Xosé neste caso, pois a idea que tedes sobre a ruptura da HM, a importancia que tivo desde logo para o movimento feminista e como vedes. A HM quedou nas mans das mulleres do MC. Entón, claro, vos quedachedes co nome. Entón, nos tuvemos que sair quitando. Voilà la cuestión. Bueno, eu non comparto a visión. Eu non comparto a visión, pero a túa está ben, pero... Non te acordas do teu Me despertador? acordo perfectamente. O despertador, nanina, para as mulleres da HM que quedamos excluídas, estás asociada a un despertador. Bueno. Despertador redondo que colocaches en riba daquela mesiña, vamos, pupitre de donde celebramos da Facultade Económica. Había unha mesiña ou unha mesa? Non, tiñamos cada quen un pupitre, bueno, unha mesiña al lado eu chamolle pupitre a iso. Bueno, o caso é que foi verdadeiramente dramático aquilo, porque quedamos, pois, as feministas que non éramos do partido, pois, completamente excluídas, vos seguichedes chamándoos HM. Entón, agora, cando se fala da HM, eu non sei de que HM falas. E a medida que empezamos a traballar xuntas, empezou a haber diferencias importantes, moi importantes. Por exemplo, divorcio sí, no, divorcio no, porque eso afortala a familia. Aborto sí, no, aborto no, porque é unha agresión ao corpo da muller. E anticonceptivos sí, no, anticonceptivos non, porque sigue predominando a heterosexualidade normativa. E isto paralizou. En un momento determinado a HM non podía nin xo nin arre, non se movía. Eran uns debates incesantes, non de cousas de sustancia interesantes, sino isto non vai nin ben. Entón, esa foi unha asamblea de ruptura, efectivamente de ruptura, ou xo ou arre, adiante. Eu non vivín esa tragedia. María Xosé vivía en Santiago, non vivía en Vigo, non asistín á asamblea do despertador, pero utilizamos... Pois en Santiago xa, pero experiencias que la conta. Vivimos cousas durísimas, durísimas, físicas, psíquicas, pero tamén nos ríamos moito, Nos terminábamos normalmente no dado dadá, escoitando música de jazz e do que fora, e con moitas risas. E sí que teño que decir que os homes que atopei con el escudo e co carné de movimento comunista, podo decir que foron verdadeiros compañeiros de luita na defensa nun 90% elevado de respeto coas mulleres e cos desexos das mulleres. Para o cambio social importa moito as organizacións de mulleres, pero importa moito a participación dos varóns. Hai que ganalos a causa, hai que facelos participar. Quero dicir que nosotros nos resistimos, hai que... Parece que eles teñen que seguirnos como corderitos, nosotros non estamos de acordo, teñen que participar e hai que ganalos a causa,
por suposto, organizaciones de mulleres, espacios mixtos, espacios de lo que sea. E a poder ser que non haces os grupos de WhatsApp de solo homes, porque vaya as cousas que se moven por aí. Dios mío. No, eso es unha cosita fuerte, entón, para o cambio social, que eu creo que sí que é moi importante, porque se non cambia a sociedade, non cambian as leis, e non cambian tal, se só cambiamos nós, e os varones non cambian, estamos aviadas.